Señor, non pode facer iso. Non se pode rezar. Os papéis non son para ser ricos, son cousas íntimas. Non sei, debe un taller. Deixe, só coloco eu xa. Non é o que parece. É que parece? Que eu teño algún interese polo que a xente lle pide a santa. Tampouco a ser alta literatura, Non é literatura, nen alta nen baixa, é o contrario. A literatura é o que alguén escreve para que moitos leen, cantos máis mellor. Entón, esos papéis aí foron escritos para que ninguén os lea. Digamos que son cartas, como eran antes as cartas, para que as lea unha única persoa, e a ninguén máis lle importa. Esa persoa, entendo eu, é Santa María, a Rei de Deus. Pódese chamar así. Ten moitos nomes. Hai persoas que lle chaman de xeitos singulares. Mariquiña, poño por caso. Eses nomes. Entrégame xa escritos. Os que guardou aí non pode leválos. Claro, non vai a ser que a señora non teña lectura para pasar a tarde. É mellor que vos vea. Non sabía que se chamaban escritos. Se cadra así abertos perden a forza, como a cervexa. A señora non digo. Como sabe? Comunícase con ela? Non, é o que di a tradición. Con todo respeito pola súa fe, hai que ver o que a xentiña lle pide a Virxe. Foi indiscreto que o leese, que o comente é completamente desaxeitado. Unha que quere que acollan de caixeira no Gadis, outra que volva a moza con ela, a que pide pro fillo aprobar o dereito romano, o que roba para que o Celta gane a Champions. E como sabe que non é unha muller? Quen? A celtista. Iso é devoción de home. De home papa hostias, perdón. Isto outra que quere volver a entrar nos blue jeans dos 20 anos. Blue jeans, hai que foderse. Abonda. Pide, tamén pide. Vaya, incumplindo as normas, escubichando. Eu non escubiche nada. Estes papéis conteñen a esperanza de moita xente que acreditan ter unha comunicación especial. Personalizada, non? Tal vez un por un resulten ridículos, mas todos xuntos son como a un latixán, algo orgánico e luminoso, unha armonía extraña. Agado non terá estragado eu meter aí a miña gadopa. Non fai mal. Iso que anda buscando forma parte de todo iso, e ninguén o pode retirar. Sabe o que anda a buscar? Non quero sabelo, non son a destinataria. Pois eu imagino-a no seu apartamento a matar a soidade con toda esa literatura. Imagina iso. Sí, bebendo un yoguití e patillando coa súa gata os segredos desa pobre xente, esa fe utilitaria, esa mentalidade caciquil. Pídelle a Santa María cousas que podería resolver a Deputación Provincial. Exceptuando da Champions, que iso xa lle digo que... Señor, por aquí pasa moita xente. Acudei hippies a falar da vibración do universo. Papa hostias de primeiro de filosofía tentando demostrar que Deus non existe. Místicos tipo Paulo Coelho a botar por fora as de Cristo. Pois ninguén tan aborrecido e previsible, tan cansado e vulgar como vostede. Sen dúbida ofendín eu non sei con que. Pídolle disculpas, eu só quería saber... A onde van eses escritos que tanto te interesan? Os papéis están no cesto, certo? Pois dun xeito que non sabemos, as palabras chegan á súa destinataria. A Virxe María. A señora. Entón, a señora atende os rombos e faise o milagre. Non sempre. Se os cumprise todos, o prodixio desaparecería, sería simple burocracia. Os milagres acontecen seguindo un mecanismo que non se pode desentrañar por medios humanos científicos. Debe ser o que chaman mecánica celeste. A señora, quero dicir, vostede cree iso? Eu? É que importa no que creer? Como se lleve tan entregada ao contado, vostede que ven sendo? Unha voluntaria de patrimonio cultural. A fe dos que lle escriben a señora tamén é patrimonio inmaterial. Sí, é irracional. Mire, eu entendo que antigamente, cando a ignorancia mandaba, a xente acreditase nos prodigios. Mais hoxe, a xente infórmase. Quen non lee, ve documentais. Ninguén ve documentais. E ler xa... Parece ser que os milagres continúan a acontecer no mesmo número exactamente que naqueles tempos antigos. Algúns parecen accidentes, outros golpes de fortuna ou froito do esforzo. Estes milagres verifícanse sin que ninguén máis os sabe. Milagres secretos, A señora non gosta da publicidade, non? Colícola.
Entón, Isto vai pechar daqui a pouco. Vou retirar o cesto. Polo que vexo non podo deixalo aquí descoidado, porque le toma espiritual como ao señor. onde os leva? Vanse queimar. Queimar Un debido ritual. Perfúmanse e despois reducen a cintas. todas esas ilusións, todo. Dicía vostede, armonía extraña, chamuscada. Sublimar. Sabe o que é a sublimación? Ese rescrito que anda a buscar, que será dunha persoa que coñece, xa ninguén o poderá ler nen modificar. Mesmo se o rescrito fose seu, non podería modificar. Imposible. Imposible. Convertido en cintas, estará a salvo. Por iso, hai que pensar moi ben como se redactan os escritos. Claro, non vai a pasar como un tipo aquel que tiña unha man así, que vai a San Antoniño para que lle iguale. Isto vai fechar. Cando non lle agrada a conversa, fecha o estaribé, Non, eu non fecho nada, digo só que van fechar os que traballan aquí. Como vostede non traballa. Eu son unha voluntaria. E toda esa autoridade entregue o escrito inmediatamente. Eu non dixen inmediatamente. Vostede que é para dicirme a mí? Ai, deberíamos sair, vanse apagar as luces, Samodiño. Temos 60 segundos para sair. Debo asegurarme de que non fique ninguén. Ve como manda. Non, eu rogo. Entrégueme ese escrito. E o escrito? O que tapou co pé, Eu non tapei nada. porque o guardou. Como o sabe? Déamo e dígocho. Como sabía que o tiña? Porque o cachei, e como o guardaba. É desas que o ven todo, non? Temos que ir á luz. Non deberíamos estar aquí cando fique todo isto. Por que? Ten medo? Eu podería andar por aquí cos ollos fechados. A cuestión é se ten medo vostede de ficar as escuras. Eu. Señora, eu prendo a lanterna do móvil, Señora. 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 ¡Vámonos matar! ¡Vámonos matar! 106. Este é como Santa María sacou 2 escudeiros da prisión. Cago en Krishna. Póñenme xa na puta calaveira. A culpa foi miña. Vou acabar con toda a súa puta raza. Miña da posta da luz que se nos botou enriba. E despois vou obrigar a vivir por ela. De frente, crash. Hai que se foder con estes villeros do carallo. Antes, cando había que ir parar os presos islámicos, presos comunistas de Bosnia, daquela damos alguén. Agora, o caixote do lixo. Trátanos como delincuentes. Home, estábamos roubando unha farmacia. De que? Cada súa recortada. É unha actividade delictiva. No, toda esa razón indo por riba. Acho que hai. Ai, Que? ai. Que só? Que? Máncame. Non, ainda hai de ter a culpa, ainda por riba. Oi, ese animal que te empurrou. Xa. Agora, Xa. fillo de... Xa. A mí tanto me ten que eu xa nací para isto, pero a ti, que te quero máis que se fose a miña filla, que che daba a vida, Que lo de moito. Va, pa mártir non me chega. Santa Úrsula, tiraronlle o coiro. A Polonia, os dentes. E a Águeda, revenaronlle as tetas. Sí, Bosnia foi un inferno. E o pobre do Tanasas meteronlle os collóns na boca. Os seus. Ninguén se libra dunha conveniencia. Nosa Señora das Mercedes, patroa dos presos e das presas, nos tire nesta cadea. Que faz? Resta, señora. Rezos pobres. Era mellor rezarle cando non arrancaba o carro, Que? Eu non me remexo cos do cambio automático. Tiñamos que ter tangado un máis vello, que sei, un Forscore. Pero agora temos que confiar. A esperar. Esperar o qué? Un milagre, hostia. Señora preciosa. ¡Joder, zona! Que queremos ir a enfermería que está esta chavala liberando aquí,
Dios, que malborgo ese! No bate, ale no ABC. Estamos vendo documental de bichos, que queredes? Queremos un médico, o habeas corpus e aderezose. Despáchate, esbirro! Dios. Esbirro, Sí, un esbirro. chamasme esbirro a mí, mora de merda. E logo non, un esbirro da banca e máis do Vaticano. Moi ben. Ponche aplicar o regulamento. Vas a aplicar así. Ya. Manolo. Ya. Manolo. Xa basten, niño! E a ti, que te pasa, Janis Joplin, que queres? Queremos ser libres. Libres, tamén eu quero ser libre. Aquí non vos saca ni María Santísima. Con María non te metas, Queres que te autolesione a ti tamén. Va. É que non teña que vir de volta! Compañeiro, estás ben? Conozco policía que hoxe había de ser un día con moitas emocións. Había de ter unha sorpresa da que coñecería xente nova. Pero de agora acertou-mo todo. Todo bom. O faro. O Faro non falla nunca, Ai, como estás? Ai. Vivo, enteiro, supoño, porque doer doe no corpo todo. O tipo é moi artista. Tu ves este corte daqui? Sí. Fixo-mo coa alianza. Casado logo. Sí, os peores. En canto saia daqui voulle facer un favor á muller. Voulle deixar viúva. A vinganza non é o camiño, compañeiro. Hai que ser práctico. É mellor rezar. Xa, para que pareza un accidente. Jolito, a que sempre me for rir. Ah, Recemos os dous xuntos para que nos acorra a Nosa Señora. non, reza tú só, que se rezo eu non nos fai nin puto caso. Facemos como no Antestó. Eu agocho-me atrás del mato, e cando pare a señora con Mercedes dixes: levas tamén o meu colega? A min non me paraban nunca. Polas pintas, supoño. Arras! Como fixeches isto que tu que vai vou? Agradecida do corazón. Fai, amiguinha, veñas, solta-me a piña. A que eu non podo. Eh? Ai, a señora que me premiou. Ai, non o queres facer, Non, Galito. Non, que ben como tempo as palabras. Galito, unha cousiña, mira. Colegas para sempre. Pero non. Pero agora que me foda. Escoita, eu... Non así todo a tua señora é ben tacaña, carai. Mira, eu estaba aí. Fixe metade do milagro, deixou outra metade por facer. Como? Caíronche as senos, pero sigues dentro da cera. A ver como faz para sair agora. Ai, non deves pagar o segundo prato, pero non vai. Nena! Onde está? Nena! Como fixache? Agora é a tua vez. Pídelle con devoción. Nena, onde estás? Agora é o momento. Están os crocodrilos a comernos ños. Vole, hostia, vole. Escola, como é a cousa? A Nosa Señora é a señora das criaturas, é a reina da natureza, é a Salta das a perinas. teoría, o que hai que facer? Unha promesa de todo corazón e despois cumprida e pagada. Vai a por cartos, se non se entendendo, moi ben. A ver, conta con que iba. Desde o principio. Sí, veña, desde o principio. No século XII construíron nas Ribas de Viña un belísimo templo de Santa María. No. A Santa María de Señor, vai Pesqueiras ao final. enchantada. Hai unha asociación do Sorriso de Daniel que está facendo un crowdfunding na Caixa de Porros de Lugo para restauralo. Moi ben, a ver, canto hai que poñer, tú canto pos. Eu ofrecín pasar un mes en fumar e entregalo forrado. Moi ben, que vas fumando tú, un mazo por día, non? Sí, sí, de Rodman's Light. Moi ben, a ver, esa bosta está a 4,60, non? Daquelas son Sí, sí. 132 euros. No, 138.
€38, pois eu vou poñer o doble, €300. Han quedar contentos, o mañana ves a señora, si va? Non, que non vai así, non é aritmética, ten que costarche algo. Tens que facer algo que che coste traballo. Sai dun banco. Que che coste traballo, dixe. Ai, que... A ver, mira, a moi... no, veña que faz aquí a predicar, mira. A que vai pasar contigo, Palito? Non te preocupes, porque xa apaño eu as hostes que che tocaban a ti, que se estaban a quedar. Voltarei. A logo, Macarto. Veña, nena. Moches no caballo, non dixen que non armades, marollo. Pasa algo raro. Mira, que lo quería. Unha fuga! Unha fuga, non! Fuga, teño que dar o alarme! Non, carallo, que non escapa! Mellor vou atrás dela e xa se está nova... A porta... Ande vai, Felipe! Hostia! Como non me apareza as hostias dela, lévalas ti! Ai! Una... Cago no armadillo común! Alto! Alto! Nos, espero que lle quede crédito do milagre. 138 € tampouco dará traballo. Eu ponía 400. Nada. Suba 500. A ver, 700 e non subo chica máis, que non... Pois nada. Ten que ver outro xeito, isto non, así non vai... Cambio de garda. Alguén ten que ocuparse de ti. Ajá, moi agradecido. Houbo tiros aí fora, sabes se... Non pasou nada. Manolo non lle acerta un burro a 3 pasos. Pois coa porra é moi bo. Sei que sí. Como fuxir? Eu non son ningún chotas. Pois xa che preguntará Manolo cando volva. Non, señora. Non marchou. Sí? Non é que contou con axuda do exterior. Ajá. De que? Un tal Daniel, a patroa, María, tamén te chama Preciosa, os concienzudos. Daniel? Sí, un moi risollo polo visto, que está xuntando cartos para María, que é colega da patroa, e van... Como cartas, Bueno, non me te fago mal a ninguén. Para esta xente non existe. É mal da súa cabecilla. De Bosnia veu moita xente tirada, e de Siria, Tú non crees, entón? Eu non. De vostede? Eu sí. Eu non creo nin no que me pasa a mí. Ajá. E Requena, como conseguiu sair? Iso quixera saber eu. Foi un truque boísimo. Xistiu un ollo e xa lle caera cas alxemas. Ranei o pescozo e xa pasara o mundo. O que o fixo caga por David Copperfield. Caga 1000 veces. 1000 veces, é un poder sobrehumano. Sobrenatural. Cago no Serengeti. Vai ver unha nome. Os calcodrilos de asuntos internos van vigilar as tripas. Señora. Que? Tan fedorento. Non te levará unha cena escura. E logo vou entrar eu contigo. E non vou sair ata que me digas onde foi o teu compinche. Vas pedir pan por señas a unha virxe. ¡De la Fuente, Rodríguez! ¡Imos ver o alcaide!
Daquela, a señora é de institucións penitenciarias. É unha das venturas que teño. Escollo entre 11.000. Depende un pouco o que espere quen cree en min. Quen cree en min será libre. Queres? Eu agradecido, eu fago o que faga falta. Poño cartos, dou masa para o chabolo de pesqueiras. Agora, que non faixeme moi difícil. Dígame outra cousa. Fecha os ollos. Abre o teu corazón e acredita. Non podo, non Ai, non podo. poder. É que eu penso, vou creo, e digo, creo. Se me dou de conta de que non creo. De que creo por a conveniencia. Creo que ten que ser involuntario, como isto. Pero un invento mediante. Bom, eu vexo aí, non penso no milagre. Eu penso, como é o cerebro, provócame unha imaxe compatible coa creencia popular só para manter as esperanzas. É un milagre. O cerebro, digo. E sinto unha voz que me di, non cola, Celito sobre. Sí, xa sei. Tú non crees, faz que crees, pero non crees. E agora? Non. Un truque moi bo. Visto de segundas perdo o chiste. E non perdo tempo con mi coca. Seguro que debe unha xente que cree. É un total, pois xa estou... A tua forza interior é máis forte que todas as Pero non cadenas. é... A Señora, que vai a tua fe saltou. Camiñarás na noite sen ser visto. Os que te queiran magoar serán castigados. Quen me ame a min terá sempre un manto na adversidade. Pois eu, ainda que non crea, cantarei sempre ao teu favor. Do que fale mal de ti parto a boca. Están por os veciños da costa, me cago aí. Fanático. Pois serei un fanático da señora, con unha tatuara aquí, a voar cunha jarra e unha... Agora que estábamos no mellor. Toma camiño. Móstrame, mira. Ojalá. ¡Tiraña de prosa! Este trique é o máximo. Estás-te superando, Maruxa. Eu sei premiar a quen confía en min. Pois hai un banco en Vilanova que manexa moito metal. Celito. Va, moi ben. Vou pedir un favor. Outro. Sí. Vou dar un pelote. Ai, que rancoroso. Tú sabes a man de hostias que me puxeron. Pero só un. Oh, que divertido, creo. Vou levar isto pro de Vilanova. Agora prepárate, Manolo. Milagre 42. Este é como o mancebo meteu o anel no dedo da imaxe de Santa María e como a imaxe me encolleu o dedo con el. A ver, aquí a señora, a raioliña do sol. Pero te de conta que non ve a nós.
rezas das mulleres e os homes que pasan para as súas labouras e non tempo teñen de entrar na igrexa. Son rezas pequeniñas en fala vulgar. A xente como nós non ven pedir que os ríos vayan de volta para as fontes. Non, nos pedimos cousas simples, pequenas alegrías. E un día pedín... Mais sigo esperando. Sen apuro, Ela ten máis que facer. Disculpe, non vería por aquí unha pelotiña de golf? Pois non. Antes. Sí? Moitas. Pero ele brincar para outro lado, que coa señora non se xoga. Vaya, unha estatua moi fermosa, Se dareu a ti estatua, palanquín. Conchoión. Sí, é un anel, se o perdo mátanme. Moitas. O labor, que hai que rematar o chollo. Para voltar para dentro. Esa señora non quere, que lo dentro, na escuridade, está máis triste que non sorrí como aquí fora. Se precisar algo, eu estou aí, Isto sí que é milagre. Atineille na manda, señora. Moitas, cara linda, que tes cariña de mazar pinalda. E mesmo parece que coras como a unha moza no baile do casino. Este drive vai por ti. Miras para mí e non pareces de pau, non? Pareces muller completa. Que me queres, amor? Prometo entregarme a ti como a outra máis linda que non existe. Tal graza estes ollos meus que dende hoxe serei o servo seu. En prova de amor leve o meu anel, dou o devo aos outros amores, rosa das rosas, flor das flores, dona das donas, señor das señores. ¡Váyame, Santa María! ¡Ay, no, que Santa María, ela! Señora, señora, por favor, devólvame un anel, que teño que marchar. Por favor, Santa María, devólveme un anel. Que foi? Que aconteceu? Un milagre. Un milagre? Sí. Da señora? Sí. A quen? A un peregrino, a un soldado, a unha pastora? A min. Ai, a ti? Sí. Pero como? Tú pediches, ofreciches, dixeches algo? Barbadas. E cantei. Cantaches? Sí. Cantaches en lor da señora? Sí. E que cantaches? Salve Regina. No, o francés non se me dá ben, cantei Rosa das Rosas. Rosa das Rosas? Sí, Rosa das Rosas. Rosa das Rosas? Sí. Cantaches de Rosa das Rosas,
emoción, puxenlle o anel no dedo da estatua da banda, señora, e aí foi o milagre. Cal. Como cal? A estatua cerrou a man e agora quere soltar. Milagre! Claro, milagre, pero sen anel non hai nupcias. Milagre! Milagre! E meu pai vai me matar por idiota. Milagre! E a miña amiga tamén. Amiga, ni que amiga? A tua amiga agora é a señora! Ves que é un milagre? Xa, pero foi sen querer. Tantas veces deixei o pé dela, o escoplo, o garrafón do viño, uns boliños do pote e nada! Xamais pillou nada, non quixo! Escolleu-te a ti! Esa señora é soberana e ninguén manda nela. Iso sí. E que lle digo eu a miña amiga? Déixala! Ou non que deixa que son unha dosta? Sí, unha xa de veces. Antes todas as semanas deixaba unha e buscaba outra. Pois deixa de buscar! A señora non te abandona xamais! Que lle digo a meu pai? Deixa teu pai. Xerá os praceres enganosos. E irás para un convento que teñen os monxes de Claraval aquí ao pé. É unha comunidade de homes que pican a vida a pedensa. A penitencia. Penitencia. E danse o traballo, e xexúan. Que? E non comen. E vela, e prívanse de ver mulleres. Ai, teño un sellal de monxe que gardaba para min por ser o chamado. Mas, se a señora te escolleu a ti, ela é que sabe. Vou te buscar para que o leves. Queda aquí. Non marches. Iso que parece vida remata pronto e na fin só fica de ti. Este bicho todo. Aí o tendes, soñando que casou e que está na cama coa muller que ama. Mas eu teño paciencia para agardar a que caian do cabalo. Que tú lle prometeras a señora celestial, así cho desfichamente, como desfai a aura o sal. Ai, meu falso mentirán, porque de min te partiste e foste fillar, muller. Mal te lembrou a sortella que me deste. Debes ter que a deixes e te vas a quer ou se non quer, se non de aquí en adiante, serás angustia mortal. Que é usted? Viñeche mostrar esta sortella. Xa non te letras dela. Non. Me dirás? Non. Eu falaballe a unha figura de pau. Se queres ler
está en un lugar solitario. Tú irás a outro lugar afastado, ata que eu te vai a buscar. Onde está a miña roupa? Estáse queimando. Pero ser un traxe italiano carísimo. Aquí tes un sayal para a túa nova vida. Pero isto é super pailán. No, non me agochar onde ninguén me vexa con esta pinta de barulo. Esa é a idea. Gloriosa, reina espiritual, los que ama ese usa, a no ver que pasa mal, a no ver que pasa mal, a no ver que pasa mal. Milagre 103. Este é como Santa María fez estar unha peregrina 300 anos ao canto da pasariña. Tantos que te acababa unos, ahora somos una pasariña, canta logo e canta sol, que se esquecendo, e cantando sempre lá, quen a Virxen ben servira, a paraíso irá, quen a Virxen ben servira, a paraíso irá, quen a Virxen ben servira, a paraíso irá. Sopra, Vinis! Quen a Virxen ben servira, a paraíso irá, quen a Virxen ben servira, a paraíso irá. Salta! Entra! Non quero! Ninguén quere ir posar. Está escuro, Era mellor voar como os paxaros, non si? Xiu! Lá vai. Tirouse ao chan. Pesa o corpo. O tempo non pesa nada. Non para foto. Clic! E o tempo xa voou. O tempo non hai que nos retrate. Vaise como os paxaros para África ou para Groenlandia ou para... como os paxaros vivos. Os paxaros mortos son como as cousas. Ves? Eu tiña por aquí un paxaro morto. Aquí está un paxaro morto. Ai, non é milagre que morrera, non si con este frío. Habías estar en África cos outros. O tempo non vai volver atrás para levar as cousas ao seu sitio, non? Por iso estou eu fora do sitio. Pero o tempo esfúgite, así, o tempo... Pero que tanteira está feito, meu home? Alabelado, alfabado! Pero é que estaba vostede no medio. Se estou no medio é que me deixe. A carga dos cabaleiros ten tons en gel. Estaba eu deitada na lama e os cabalos pasaban por riba miña para non magoarme. Onde é gel? No inferno? En Polonia. Estivo vostede en Polonia? Si, unha domeica todo. Viño pasar por aquí unha muller. Eu ando ao meu. Xa. Vei cabalos en Polonia, pero diante dos veciños non me nada, non? Tome, a ver se isto lle refresca a memoria. Oye. Oi, si, é unha memoria toda. Unha muller, unha chea deles. Todas apuradas, non teñen tempo para nada. Leva moito tempo aquí. Mais do que quería. Era unha muller bastante alta, levaba un cesto na mano e un casaco ben... Como de alta? Non sei, bastante alta, como a mí. Oi, altísima, entón. Sería así. Non, era máis alta. Ai, si, pois foi por ali. A muller que viña... Si, a mesma, si. Virou naquela esquina, e virou por ali, e pumba, desapareceu. Desapareceu, pumba. A ver, entrou pola rúa
virou para o beco de salse podre. Entón non desapareceu, señora. Da miña vista, sí. Eu estaba vindo ali. Ela virou naquela esquina e sumiu. Isto era unha desesperación, Roubouche moito. Que? Que se che roubou. Non, se cadra así. Ou eras tú o ladrón? No cesto levaba resquitos deses da Virxe, sabe? Para pedirle Oh, cousas. papelonios de leis. Sei. Hai que ter moita conta co que se lle pida a señora. É capaz de concederos e despois excusas choromicar. Sí, como o tipo aquel que tiña o... Non ten control Z, como me pasou a mí. Que lle pasou? Mandou un paxaro do paraíso. Ela. A señora. Eu ia de peregrina a Samarcanda. E dis que se podía ver o ouro do paraíso, ao sair o sol de tal día do ano, con todos, propaganda. Desabarcado. Indo, faltaba ainda. Perdón, e cando foi iso? Pois debeu de ser cando viñera Gengis Khan a ter fillos a ele, por esa época. Estamos a perder o tempo. Ai, se fose nós podíamos perdelo. Pero somos nós dele, do tempo. Que pasou en Samarcanda? Indo! Indo para Samarcanda, que lle pasou? Pois eu ia de peregrina no deserto. E apareceu un antigo. Un oasis. Sí, un general. Eu chisei un outro, tomaba o sol. E o abrí. Enriba dun petón. Estaba a señora. A señora. Unha menina. Unha menina ou a señora? Sí. Con diamante na man. Deixou no cair. E nos pego unha fonte. E ao redor da fonte, unha horta. Eu refresquei-me na fonte. E consolado, venín a menina ver un regancho do paraíso. Ela sorriu. E aí, cantou unha paxariña. Un rechonchido apenas maravilloso, durou un intre. Acabou, e non coñecín nada. Non había horta, nin fonte, nin menina, e había un estrondo espantoso, e tive que correr para que non me esmagara. Os cabalos de Gengis Khan. Espera, que fosen cabalos, que me espantar. Era que tal, e os tantos, os pregos, vecinos, esmagados ao todo, tanques soviéticos, e por atrás pasaban os autoestradas. E non se podía chegar a Samarcanda, que era zona militar. Afgón, Saprichón. Que? Prohibido en ruso. Unha historia moi bonita, señora. Eu xa a coñecía de outro xeito, claro. Chamábase Sanero e pasou en Armenteira, en Pontevedra. Ah, mucho menos. En Pontevedra pode pasar calquera cousa. Mira, este papel, un dos primeiros que chegaron da China. E xa ves, un farrapo. Ao final é o que resta, farrapos. Teño aquí cousas dos teutons de Colonia. Mira, este ferranxo, este deumo. Helena, a nai de Constantino, que era moito de andar sachando nas sepulturas da A China. máquina do tempo. De Gengis Khan, os tanques rusos, logo na China, e ao final os cabaleiros teutones. Que cabronados! Estiven en Bizancio, en Constantinopla, En Estambul. tamén, sí. E caín en Lisboa cando se cara ao mar. Saltando no tempo de diante para Non atrás. hai diante atrás. Todo, saltas como unha agulla nun disco destes negros. Ah, os antigos vinieron. Nada é antigo, todo pasa ao mesmo tempo. Buda, os cepelins, a caza da balea, as Olimpiadas de Tokio, Cristo, Navratilova, os Beatles, todo está remexido no disco do tempo. E rogando a Virxe, saltas onde queiras. Onde queiras, non! Non é onde, é cando. Vas a cando che leve o canto do paxaro. Non podes escoller, senón ia estar eu aquí polo caralho. Mire, e o paxaro que un xíngaro, un ferreirinho... Non se sei, nunca o vexo. El canta e la vou eu a voar polo disco do tempo. Este inverno é pior. Polo frío. No, porque casi non hai paxaros, é máis difícil de viaxar. Este tempo noso é moi aborrecido. Sabe que en YouTube están os cantos de todas as aves, non? Se cadra o seu está por aquí. Xílgaro. No. Ferreiriño. Ferreiriño. No. Anduriña, o mellor. Anduriña. No. Ese é moi tropical, non é... No, agradecida, mas non. Ten que ser o canto dunha ave. Son aves. No, é YouTube. É outra frecuente. Agora? Pois agora teño que ter paciencia.
Pedín unha viaxe ao paraíso e non contaba con que fora en transporte público, que nunca sabes cando vai pasar. Por iso hai que ter moita conta co que se lle pida a señora. Pensar ben nas palabras. Claro, ás veces pedimos sen pensar. Grazas polo consello, señora. Tome para comer. Isto non se come, oh! Outro farrapo, vou no verdad, veña, Aí está, escoitáchelo. Non. Aló! Eu non escoito nada, señora. Señora? Aquí desaparece todo o mundo. Señora! Milagre 105. Este é como Santa María guariu a muller que ferira ao marido porque non a podía ter a seu prazer. Dime, miña filla, houve alguén que te mandase non darte o teu home? Alguén quixo facerche creer que debías negarlle o que sabes que a él lle pertence por matrimonio? Ninguén. Os teus pais, que aman o Señor, querían que foses feliz co teu marido e que lle foses mansa. Ninguén me mandou resistir, señor. Os meus pais tampouco. Falouche algunha sombra na sombra da noite, algunha voz na lareira, algún confesor con acento estranxeiro e cheiro exquisito na igrexa? Como, señor? O demonio pode revestirse da feitura dun crego para mal aconsellar as doncelas. E como podo saber se é maligno? Cando desconfíes, repara no pé. Se ten pé de cabra, Eu non falei con ninguén. Ele non conseguiu o seu prazer por vontade da señora gloriosa. tes soberba tanta para culpar a María do que só é teimosía e antollo ten. Santa María cuidoume e gardoume. Dixo que me quería para ela. Douche, a Madre de Deus, Falou, díchela cos teus ollos. vin, moitas veces. Sabe o máis alguén? O papai e a mamai. E a señora. Tu esposo? Ninguén máis debe saberlo. Conta tudo agora. Amóstreme o pé. Como te atreves a darme esa orde? Eu son un servo do Señor e máis da divina señora. Se o señor non a mostrar o pé, eu non conto nada. O zapato. Estaba eu no horto que temos atrás da casa a apañar a verdura. E vin a Nosa Señora bonita na pola da maceira máis grande do pomar. E acenou por a min unha mazá na mão que brillaba colorada máis do que as outras. Dela, eu tomei moito medo e quixen fuxir e os pés non me deixaban andar. E a señora xa estaba ao meu carón e faloume docemente como o canto da paxariña. Non te debes espantar. Se me queres, logo irás para un lugar onde verás cada día faz a faz. E deu unha mazá. Como sabes que era Santa María e non unha serva de Satán, como foi Eva da froita prohibida? Ao vela sentada na pola, vi os pés descalzos dela. Eran como unha prata. Continúa. Ao chegar a casa, o papai e a mamai dixérame que escolleran un marido para min.
Un home moi rico da cidade que ten algo moi bo para te dar. O amor, miña filla, era o amor. Eu farei que xa tiña o amor da Nosa Señora Celestial, que me pedira guardar o Virgo. E os meus pais perfilaron. E moi con meu pesar fun logo esposada. E despois do xantar encerráronme nun cuarto con ele. Con teu marido para terdes o voso solar. Sí, con ese home. E aí tú negaste o que non é para ser negado. Negar o corpo ao marido é pecado. San Pablo aos Corintios. Eu non neguei nada. Esperei ali deitada. E el veuse contra min co seu viril. Entón, apareceu a Nosa Señora e colocouse no medio dele de min. E aquele home, sen ver o que o estorbaba, non podía tocarme. O seu viril apañou a cor azul do manto da señora e amoleceu e ficoulle pequeno. Entón, chorivingou un pouco e foise para outro cuarto e deixoume en paz. E así moitas noites. E era sempre a mesma criatura do manto azul a que apagaba as súas ansias. A divina señora, sí. Esa afirmación é perigosa. Sabes que a Santa Madre Igrexa manda a esposa a axudar ao marido nesas dificultades. A igrexa mandará, mas a Nosa Señora non. Ela deféndenos. Tanto tempo estiveches a empregar esas artes para que o teu marido non fixese uso do seu dereito conjugal. Voltou o tempo das mazás. E ele entrou unha noite no meu cuarto a ouvear. Eu echei os ollos e rezei. Non quería ver outra vez como se despía, mas non foi así. Ele xuraba e berraba, eu sentín unha dor moi ruín. O sangue correu a cachón polas pernas. Abrí os ollos e tiña na mão un coitelo. Alvísalas, miña filla, por fin se cumpriu o mandato de Deus. O teu marido logrou, como Cristo nos ensina. Non, coiteloume. Esa dor que nunca sentiras é a dor deliciosa que te levará a ser nai. E ainda terás outras dores a imitación da Nosa Señora. Teño un coitelo na mão co que me feriu. Colocou un pano que pingaba na ferida. Fixoume na testa. E mandou vir os médicos e non lograron fechar a ferida nin coséndoa. Esa ferida non fechará máis, e será porta para novas vidas. Debes dar grazas a Deus, miña filla, tua longa doenza rematou. Por o poder que me confire a Santa Madre Igrexa, eu absolvo deses pecados de pensamento e orgullo. A tua penitencia será servir o teu home con alegría. Din que hai homes que son dotados co membro que corresponde ao poder. Tal vez esa é a sorte do teu home e a tua cruz. Nosa Señora me acudirá. Nosa Nosa Señora me acudirá. Nosa Señora a nos acudir a todos que amamos. Ela é farturenta en amor. A todos non pode. Que é bo para un e mau para outro. Ten que escoller. Falarei co teu marido. Direille que atempere o seu alzar. O home debe respeitar a muller e tratala sen aspereza. San Paulo. Señora bonita, Fanciña Rómulo, darlle a su lume que todos queime, que ardan nos fogos que saben, escachen os ollos que ven e non falan, como marea cando queiran auga, roupas lles callan feitas en farrapos, fiañas en farelos levadas do vento, e que o mundo lles vexa vergoña, que a carne se tornen pan para os vermes e piquen os osos e viren en finzas, e que aínda así sintan as dores na carne, lume no sexo, solimás no sexo. E ora, miña filla, acalma esa furia. Diso que che ven a boca sen saber o que é. Cobras, sapos e basiliscos, se os tes que engolir de volta, anche amargurar. Por que non podes ser como as demais persoas e pedir cousas correntes? Que lle resucite un fillo, que ten un veciño, cousas normais. Eu fun fiel a ti. E que logro en troco? Nada. Soidade e dor. Ai, que berrencha. A ver, tú que queres?
cala. Quen di que entre home e muller non se mete a culler. Quen justifica, quen mascara, quen comprende, quen disfraza. Muller, tú que queres é unha pandemia. Pois temos agora unha peste nova, nada que ver coa peste negra. Esta é moito máis discreta, de orixe psicolóxica. O paciente cero, neste caso, o teu marido, comeza por padecer febre intensa, boca seca, ardor de estómago, e a comida non lle para no corpo. Altéranselle logo os nervios motores con agullas e tremeliques, seguidas de picores e sarpullidos. O moribundo emite sons como de ave, de frago. Entre violentos estertores, perece. Como dis que se chama ese andado moderno? O mal de San Martal. Es que San Martal nos axude. Axude. Quantos tremores futur, quanto iudus a esventur, unca estricte discursur, tuba miren spargem sonum, per sepulcra regionum, coge comnes ante canorum. Milagre 94. Este é como Santa María serviu en logar da monxa que se foi do mosteiro. Amiga de meu, este é o último cigarro que fumo contigo. Veño para me despedir. Baste. Ninguén sabe que me vou. Vou aproveitar a sombra da noite. Aborrecida da vida do convento. No! Eu ben que estaba aquí contigo, coas irmás. É verdade que as freiras máis vellas sempre andaban a mandaricar en min. Ainda ben que estabas ti. Porque cando me facían chorar, eu viña canta ti. Contaba a miña pena, botábamos un cigarro, un risos, e xa. Pero que de repente, algo me fixo pensar. Se non terá sido cobardía ou egoísmo, porque, a ver, eu aquí, feliz, sobre o teu manto protector,
Algo che fixo pensar? Foi o sermón do padre José Aprodisio, o confesor do convento da Madre Deus en Lisboa. Eu sei quen é. Ai, ao predicar falou de ti, e ao falar de ti parecían nascer as 5 rosas na boca. É moi bon no seu. Coñeces o padre José Aprodisio? O cerca. Esvaciou en máis conventos que a peste negra. Fácil comer. Apreteu unha escolta para chegar a Lisboa. Ao saber o meu nome, ensinoume a reliquia que leva consigo. Unha guedella de pelo de Santa María Magdalena, todo enribirichado. Sí! Ten de moita sal. Ai, dá un ceo sentilo falar. Ai, ao predicar, os seus ollos brillan. E o meu corazón elévase. Morres nas falas del. E cando canta, con esa voz de barítono. Doy por contado que eu vivo nesta ansiedade. Toda resistencia é Estais con meus que fuga a miña saudade. Contado Ai, que ben lle cai o fato. a miña forma de vida, tens que meu corazón. Leva de vida perdida, quen lle daría a contar que esta era a miña forma de vida. Macarita! fadista. Ten un paxarestiño a cantar. Oh, linda, desculpa eu interromper as tuas orações, mas a gôndola do Minho está a partir para Lisboa. E o Tejo se entrega ao mar. Oh, minha senhora linda, fique descansada. Agora sou eu a tratar da menina Madalena. Oh, linda, estou lá embaixo. Tu espera. Agora teño que ir indo. Adeus, María. Perdoa, María. Obrigada por todos estes anos. É que non vas dicir nada. Hasta logo. Tonto logo. Cada quen ten que seguir o seu camiño, filla. Oh, menina tenora. Vale, deixo aquí para a abadesa, pois as chaves, a lista de tarefas, a receita das magdalenas, a seña da wifi. Adeus. Nena, Sí, cando voltes non veñas chorando. é que non vou voltar. Nunca? A darche unha visita. Pois para que? Adeus. Ah, esqueces. Non, vou non deixar. Agora comeza a miña nova vida. Ala vai a papiana. Ai, que pouco sentidiño. Non se fai bo dela. Estes predicadores portugueses son como a rapeta. Todo o que cae na red é peixe. Independente, un coração que non comando. Un profesional, as cousas como son. Perdido entre a xente, perigosamente sangrando, coração independente. Pero esta nena moito ten que facer. Cando as outras acorren e non tenga falta, vanse poñer nas patas de atrás. Sor Magdalena! Teño que facer algo. A ver, isto era. Si, xa vou, reverenda madre! Que andarás a facer? Si, xa vou! Un momento, madre! Sor Magdalena! Xa estou indo, Onde está, madre! rapaz? Onde estará? Aquí estou, madre! Quen é vostede?
Catalina. Si, reverenda madre. Oia, toca, que nunca levas de costa, filla. Pois espabila que hai moito que facer. Moi ben. Barro o claustro e despois de pena os días. Moi ben, madre. Fai o inventario da despensa. Sí, madre. Ordena os cabazos por cores e os nabos de maior a menor. Moi ben, madre. Creva a fariña. Escacha de dúcias de ovos. Sí, A comer aos porcos. Sí. Enfrende os tirios da Nosa Señora. Separa as claras das xemas. Báteas. Vai dar as badaladas. Atende a Sor Basilia. Fai as camas. Apunto todo no libro das contas. Fai no dereito e non esquetas nada. Fareino por orden alfabética, reverenda madre. E iso como é? Badaladas, Basilia, cabazos, camas, cirios, claustro, despensa, fariña, libro, nabos, ovos, pitos, porcos. Ti non andarás a ler nos libros. Mira que pode andar o demonio a bailar nas letras, e fai as magdalenas. Magdalenas entre libro e nabo. Oi, este cheiro a fumo. Ti non estarás a fumar outra vez. O alento. Oi, miña filla, que tes no alento cheiriño da rosa. Que fermoso sermón o do padre Xosé Afrodisio, non si? Encheu o convento de devoción e fervor. Máis fervor que a devoción. Oh, Seca, xa sei como lle imos chamar ao meniño. Afrodisiño. Tá bom. É esa mala? Irnos viaxar. Opa, o que acontece? A coisa é assim. Recebi a chamada do dever. Meus irmãos missionários da Goa, na Índia, reclamaram a minha presença para converter autêntica fé os infelizes que pregam as facas. Fui eu eleito. Un milagre, Seca. É um milagre, amada. Saímos a milagre semanal. Foi por vontade de Deus. Entón, imos ir a India. Hã? Não, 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 não. Eu vou agora. Sou eu que vou agora, tá? Tu não vas agora nada, né? Na Índia há muitos perigos. Há o tigre do Hindustão, o Brahmaputra, o Dalai Lama, o Kama Sutra, muitos perigos para uma inocente galiguinha grávida. Não devo ir sozinho. Por iso faz a mala. Para fugires non me levaron. Não, doida, não. A mala é para ti. Escuta, menina. Vais voltar com as meninas do convento de pesqueiras, tá? Quando eu voltar, vou lá ter contigo, mas com a Florencinha, ok? Mamá non facen nada. Levo a palavra de Deus e a tua lembrança no coração. Oh, Seca. Também vou pegar o teu medalhão de prata como relicário para matar saudades nas frias noites da Goa. Oh, mala, não chores, não. Eu agora que me vir embora. Escuta, menina, faz favor. Desce comboio às 17 horas de Santa Polónia para o norte. Seca, unha coisa. Gente, tente-nos entrar no fogo e campanhar para a vida. Sor Catalina. A touca. Perdóname, madre querida. O meu pecado é tan grande que non cabe no mar. Oi, muller, por unha touca que exagerada, vai a cena, pone e xa está. Eu quero confesar. Eu non podo, que non me deixan. Sei que as mulleres non sabemos guardar segredos. Un segredo tan grande. Oi,
saltar tanto as que dormen moito e máis que se privan de dormir. Era dor do lomo de sachar na horta, non si. Eu xa teño medo que adoetas coa falta que nos faz. Sor Basilia non quer que lle mudo cueiro ninguén máis que a ti. Pero nada. Hoxe non traballes na cociña, que esta semana fixestes tú máis magdalenas que todas nos outras xuntas. Oh, por iso choras como unha magdalena, non si? Copia de engraçada. É verdade que Santa María Magdalena, despois dunha vida dedicada aos praceres da carne e ao vicio da bebida, tamén se apartou de chorar. Pero ela tiña un porqué, filla. Váiame nosa señora, pois non se deixaxe a torneira aberta. Ala, descansa, filla, que xa vou eu dar as badaladas. A ver se me lembro como era o toque de vésperas. E controlas a ansiedade, que parece que comes máis magdalenas das que faz, A ver como era. Parece que ninguén me botou en falta. Que? De visita, non? Ai, asiña! A mí non me chores. Que tal a túa peregrina sao? Prestouche o bacallao. Pero, tomache no meu lugar. Espero que pasaras ben. O que foi eu, estou deslombada de tanto traballar. Ai, isto, se non se fai, non se sabe o que é. Unha explotación. E as freiras vellas todo o santo día mandaricar nunha, que é un titilliño. Señora preciosa, alivio das desamparadas, luceiro das extraviadas. Patroa das evadidas, trapo do chan. Esta é a última que che tapo. Agradecida. De hoxe en diante serei a escrava da señora. Non penso facer un milagre en 300 anos. Nin medio milagre. Toma, dai un brolo. No! Estás? Estou. Este afrodisio non falla un. Se mo saben, serei unha muller marcada, unha apestada, unha puta! Non poderíamos... Non poderías fazer algo? Algo como aquí? Algo como as cousas que só as túas mans divinas saben facer. Estou de ano sabático, mala. Amada, non chores. E por Deus o pido, non chores. Veña. A derradeira vez, veña. Sí, a derradeira. A ver. Ponga aí. A ver, déixame isto. ¡Niño! ¡Este foi quen é! ¡Que como partido de torno que voa, de pedre garrido! O sol de Lisboa! Extraña forma de vida. Milagre último. Este é el loor de Santa María, a rosa das rosas, a flor das flores. Onde se meterían estas? Perdidas nalgún bucle do tempo. Pois facer un milagre tampouco leva tanto, vas milagreas e voltes. Pero xa sei o que pasa, ai, eso sí. Esta parte do chollo
hai máis escritos. Dicían que estábamos á baixa. Mirade para aquí, que feixe deles. Niña, que andas? Que é iso de miña? Abreviatura de miña réplica, miña copia. Serás ti miña réplica? Que a miña? Pois estou a traballar ou non o ves coa tua visión panóptica? Vexo tal, só quería ver que frase do proceso estás para aportar. Pois hai que ordenar os escritos e separar o ben do mal, que non sempre é tan fácil. A min esa parte da teórica nunca che me gustou. Xa. Isto está ben, isto está mal. A nós que máis nos ten. Pois fai outra cousa. Prepara o traductor simultáneo, o sistema Sound Experience, o reloxo cósmico. O traductor para qué? Para non cagala como en Fátima. Ai, sí que hubiera que repetir. A fenómena chegou no último intre co texto sen aprender. O único que lle preocupaba era como xa caía a capa azul. A verás purísimas, Sen pecado nos concebidas. Chegaron as señoras. Moito lamentable, cal é o interesante tema. A pegarnos as nubes. Falábamos do de Fátima. Ai, pasou, non Fátima? ves que naif. Que pasou? Que houve que repetiro? Que era aí? Ai, é naif infantil Teletubbies. Fátima, non dá todo. E logo tú non dormes nunha nube. Eu durmo nunha enruga espacio-temporal. De que me rides? Esta nena é moito. Calquera día botas a sexto pé dun buraco negro e pápate. Pois mellor que limos restaurados. Ai, como se nota que é supernova. Sí, ó. Eu non son supernova. Somos todas imaxes fractais da mesma enerxía original. Ala, veña, espabilade que hai moito que facer e esta non ten o día traballador precisamente. Así é todo, para sermos 11.000 Marías, sempre estamos a traballar a pesca. Eu veño dai ao lado da Idade Media, fixe unha milagre de paisana e trataronme como unha cenicienta. Pois ainda hai que seleccionar o pedido, o texto e os efectos, así que... É de segredo ou é aparición? Aparición. E quen vai ir? Toca xa ti, nena. Non quer ser tú? Ai, non. Eu veño agora de provocar unha peste pandémica e veño de reada. Onde os ruins foron castigados, os bons A salvados. pandemia non che anda con tanta Ao finura. principio fui selectiva. Castigai a un cabrón e a un bispo que tal. Pero despois quentaste e levas todo por diante. Creo que o pedido tamén lle tocou. Pois entón vou eu. Vai tú, por se hai que falar idiomas. Non vai haber que repetilo. Poderíamos duplicar o milagre, aumentando o alcance, o número de persoas. O de Fátima non houbo que repetilo porque saíra mal. O de Fátima era un programa de aparicións en secuencia. Estaba pensado así. Sí, claro, mullers, lo sabemos. Ala, vai separando e o vendo mal para despois facer unha última peneirada. Os pastorciños de Fátima eran beneficiarios obxectivos e merecían. Chegaban ao monte, espallábase o rabaño pola encosta, e as ovellas a pastar, os pastorcillos a rezar. Era moita cousa bonita toda xunta. Si Clara non tiña máis que facer. E chegamos nós para amolado. Que molamos. Que non sabía do texto. O texto, isto non é tan importante. Pero, e falaches en inglés que non sabías nin onde estabas. Como Prince no concerto da Coruña. Como vai que lle dixaxe? Como vai que lle dixaxe? Gentle kiss, I am the mistress of misters and the rose of E roses. nos falaches en portugués. En portugués. Meus meninos, que boca aberta. Unha señora moito bonita. Oh, Lucia, que eu quero falar. Ah, Chico, não sei percebe nada do que ela diz. Rosas and rosas and rosas. Diz para russo rezarem o rosário. Oh, porra, e non dixe nada de se ir a chover. Com licença, minha senhora, você é francesa. Que che botou a mano? Non se podo eu. Veña, muller. Vai. Veña, que son moitos e poden estar espapelados. Eu tamén teño visión panóptica, o que pensas. Pero dúas panópticas ven máis ca unha. Veña, pois vai naquela. É a roupa. Que, non che vale ese? Ai, a de diario. Non hai algo especial. A ver, vou mirar. Esta. Triatleta con cambras na boca. Non. Triatleta con cambras na boca da ría de Corcubión pide para non afogar. Ben, Ben, esa pasa a final. Se queres vouche pola de Covadonga que está nas secadoras. Ai, a de Covadonga, a muller xa está moi vista, non? Azulito, branquito, manciñas así. mira. Avión a piques de esmendrellarse no río Hudson.
Ainda así queda xente que reza nos avións. Ese hace el puertorriqueño. Pois sí, como sabes? Oi panóptica de vez, así de lado. ¿Y en qué estás pensando? ¿Algo tipo Madonna ou máis, non sei, a Caballé? Estaba pensando nunha capa magnética, non? Con volvaretas de metal. Ao mudar de polaridade, saen a reboar. Repolaritas e volven pulsar no síquero que estaban por microimanes. Xa sei, Lady Gaga. Moi ben, vou mirar. Ay, un día sempre está o anel, non? Claro, este? Sí. No, é un recordo dun traballo moi importante. Sí, un trofeo de caza, xa. Claro, todas temos os nosos caprichiños. Sí, claro. A ver isto. Que é? Un diadema. Sabedes o que é o Celta? O Celta hai tabaco, autocares, produtos químicos... Champions? Champions, neumáticos... Va, iso é devoción de haber papa hostia, só iso. SOS, barco, temporal, vía d'auga. A ver, coordenadas. 4303 norte, 13 oeste. Iso é Muxía, é xurisdicción de barca, mellor non meterse. En reza. Un tal apóstolo. Oi, apóstolos tipo Pertinaz, non, mellor non meterse. Pois nada, vale. Lee aquí, made in China. E que pasa, non é bastante cuántica para ti? Que cousa máis chafa que vi na miña vida. É o que esperan de nós, algo clásico, barroco. Non teñen por que esperar o mesmo de cada unha de nós. Somos imaxes fractais da mesma enerxía original. A ver si te topo algo máis chuligueresco. Pero os que, Onde o milagre? A quen? Nivel de estudos, contexto cultural, lingua, hobbies, gustos, preferencias? Para o carro, neniña, que hai moita xente a pedir cousas. E que cousas? Polo menos creen. Creen ou queren. Confunden moito crer con querer. Quero creer, creo que quero, non creo que quero... Bueno, pero hecho que hai? Porque, a ver, cando non haxa ninguén que queira creer, que vai ser de nós? Bueno, tenemos que aparecernos as unhas outras. Ai, xa, pero que non vai a ser tan divertido. Ánimo, que non va a faltar un pin que crean nós. Vale. Temos que iniciar o proceso. Estou sentindo a vibración. Agora que o proceso, como ben sabes, vai só a un reloxo cósmico. Atenta, María, concentración, Sí. comezo o proceso. Sí. Aí vai. Que é isto? Aquí a tabarna. Pero a ver, é que non poden ter conta do que piden. Vai, a ver, dale. Oi, sí, que papá, hostia. Mira, María, lee. Eu non podo, que teño que facer. Pero lee, Que lea ela, que é un milagre. Lee tú, María. A ver. Divina nai do feo. Patroa dos desamparados. Saltas a parte, señora. que soy como todas. Sí, bla. Quero ser heroe dunha nobre causa. Que me lembren os homens e me admiren as mulleres. E que o meu nome aparece na historia como líder da revolución mundial. Ai, a revolución mundial. Canto malo fai a televisión. Ai, que papial, como se nos foi do coares, así de todo. Espera, non poderíamos paralo, É servir a letra que non necesita, que non merece, que en acreditar nel, que non traballou. O milagre para que non traballo, que é cada cousa, nena. Esa é unha idea moi humana, demasiado humana. Pero non pensemos un No. momento. No. Ningún proceso cerebral pode compararse coa mecánica celeste.